Ola, bos días. Hoxe imos falar dun tema moi importante para a nosa lingua, os castelanismos. O galego é a lingua propia de Galicia. Falaban xa os nosos avós, bisavós e moitas xeracións antes ca eles. É unha lingua moi rica, con moitas palabras diferentes para expresar o que sentimos, o que pensamos e o que facemos cada día. Pero en Galicia tamén se fala castelán, e por iso as dúas linguas conviven. Ás veces, esta convivencia fai que mesturemos palabras dunha lingua coa outra sen decatarnos. Cando usamos palabras do castelán mentre falamos galego, aparecen os castelanismos. Un castelanismo é unha palabra, expresión ou forma de falar que ven do castelán e que usamos en galego, aínda que exista unha palabra galega correcta. Non é que estea prohibido falar galego, senón que cando escollemos falar galego, debemos intentar falalo ben. Se usamos moitos castelanismos, pouco a pouco esquecemos as palabras galegas, e iso fai que a lingua se vaia empobrecendo. Eu son Ainara e vou explicar por que aparecen os castelanismos. Moitas persoas falan máis castelán que galego na casa, coa familia ou cos amigos, e iso influe na forma de falar cando cambian ao galego. Outra razón importante é que vemos moita televisión, vídeos de internet, series ou xogos en castelán. O mesmo pasa cos móviles e as redes sociais. Ao escoitar sempre castelán é normal que algunhas palabras se nos peguen. Tamén ocorre que, ás veces, non coñecemos a palabra galega correcta e usamos a castelá porque é a que sabemos. Isto non é culpa de ninguén, pero sí algo que se pode aprender a mellorar. Algúns exemplos moi comuns de castelanismos son dicir ventana cando en galego é fiestra, dicir suelo en vez de chan. Se aprendemos estas palabras e as practicamos, cada vez falaremos un galego mellor. Ola, son Sergio e vou falar de como evitar os castelanismos. Evitar os castelanismos é importante por varias razóns. En primeiro lugar, porque así coidamos o galego e facemos que non se perda. As linguas só viven se se usan, e se se usan ben. En segundo lugar, porque falar ben unha lingua demostra que a coñecemos mellor e que temos máis vocabulario. Isto axúdanos na escola, cando escribimos, cando falamos en público e cando queremos expresarnos mellor. Ademais, o galego forma parte da nosa cultura e da nosa identidade como galegos e galegas. Coidalo é unha maneira de respectar a nosa historia. Para aprender a evitar os castelanismos, na escola pódense facer actividades divertidas, como xogos nos que hai que cambiar frases con castelanismos por frases en galego correcto. O importante é aprender sen medo a equivocarse. Para rematar, queremos dicir que os castelanismos aparecen porque usamos moito o castelán, pero se prestamos atención, practicamos e aprendemos palabras novas, podemos falar un galego correcto e bonito. Coidar a nosa lingua é responsabilidade de todos.